Este é un libro para saír a tirar pedras. Un lugar desde onde articular un nós múltiple a través do tempo e facer inesperadas pontes entre os grupos etarios. Unha trincheira feita coas pegadas de todos eses momentos compartidos coas pibes no barrio e aroma a sábado á tarde con té e galletitas. Este libro é un lugar onde cuidarnos, porque tamén é a historia de como a fixeron corpo en aula vereda, entre máscaras, galletitas e tarea de matemática, coa responsabilidade que escolleron encarnar para afastar os corpos do dano, como inclinación afectiva monstruosa ante calquera intento de captura estandarizada e que se desprega nunha multiplicidade de lazos vividos no cotiá sen nomear. Así, cuidar é entrar en diálogo coa outra persoa para entender que necesita e armar un plan posíbel entre as dúas partes. E por iso cuidado é unha práctica participativa, sabendo que haberá tensións, desacordos e problemas de traducción entre as partes, e que o esforzo será compartido para soster a proximidade na alteridade, porque a liberdade parecese máis unha conversa que un monólogo. Este hostil sistema fai unha distribución desigual da vulnerabilidade, ou sexa, que dana ou expón o dano a uns corpos máis que outros, e desde aí o autocuidado é unha batalla constante por afastar o perigo e desarticular as prácticas e condicións que o xeran. Para as criaturas non humanas, infrahumanas, monstruosas, sexan seres trans, lesbianas, disca, toles, crianzas, velles, todo pode ser unha etapa, e ningunha leva a ningún lugar definitivo. Non se trata entón de querer otorgarlle humanidade a todos aqueles que quedaron fora, senón de destruir os marcos da intelixibilidade que fan que algúns sexan considerades como persoas e outros non. Como di Susi Shock, non queremos ser máis esa humanidade. No traballo queer, feminista e antirracista, o autocuidado ten que ver coa creación dunha comunidade, de comunidades fráxiles. Pero que reclaman as rapazas para sí? Que exixen para elas nos seus grupos de crianza e nas súas comunidades? Se as sublevacións pensáronse históricamente en modo adulto, que é o desacato nunha frecuencia intertransxeracional? Facer lazo e refuxio con quen nos dixeron que non pagaba a pena pode ser un inicio de subversión e un empurrón para mover o movemento cara a unha interseccionalidade menos idolatrada e máis embarrada. Acción política da boa, comprando galletitas de chocolate no quiosco da esquina e armando un idioma común para facernos compañía e que poidan chegar as decisións conxuntas. Desde a rúa, que foi o lugar que reclamaron as mozas para elas e por os seus vínculos de tenrura e cuidado, xestando nunha aperta ese mundo onde poidamos ser totalmente libres e algunha outra heterotopía feminista, facendo estoupar certas dinamitas da matriz opresiva e de aquilo que se espera na vía pública. Fai falta esa diferencia para que a cousa se mova. Donna Haraway fabula un tipo de lazo no que a diferencia sexa a clave da cooperación. Frente ao mandato da dominación de todo aquilo que é a alteridade para fabular xuntes prácticas de construción de refuxos onde descansar e medrar con amorosidade, aínda non sen conflito, nunha realidade hostil en que a norma é a destrución e expropiación dos fogares dos animais e as persoas. E como saímos de aí? Sendo amigas, quizáis. O cariño e o cuidado brotan da amizade sen subsunción, e iso danos algunhas pistas de como vincularnos a través das idades doutro modo. Entre amigues escollémonos para facernos compañía mutua, nunha insurxencia contra o cálculo de cada xesto humano, en situacións singulares imposíveis de planificar ou universalizar. Ais noses amigues facémoslles o exame, cuidámoslles o gato e preparámoslles unha vianda coas sobras da cea. Despois vemos. Na amizade hai lugar para os conflitos, desacordos e desencontros que fan as relacións desde a diferencia. Unha amizade da rúa que deixa ver a diferencia e invita a outros a sumarse a ela desde a discordia. Por que non poderíamos ser amigues ti e eu? Penso nesta amizade como unha forma de facer comunidade polo prazer de que iso suceda, contra a crueza dun sistema humillante e para que poidamos andar sen frío na intemperia que é vivir. Non importa a idade que teñamos, sempre necesitamos de alguén que nos cuide e nos sosteña. E iso non nos quita valor, nin lle dá a esa outra persoa a potestade de tomar decisións sobre nós. O adultocentrismo confunde cuidado con posesión. Amizades monstruosas e mutantes, gatunas, extrañas e estranxeiras, descoñecidas e inesperadas. Amizades de barrio e de feira e de rancho. A amizade non para sustituir todo o demais, senón para apreciar a súa forma particular, como unha ligazón sen sucesión nen obediencia, como un encontro con outra persoa que nos compón dun modo inesperado, porque en cada charla compartimos algo do que somos, e iso vólvenos transformado polo resto. Pero tomar o té cos monstruos conleva os seus riscos. Na hospitalidade, a acollida do extraño realízase sen condicións nen promesas, nunha apertura cara ao que ven, cun intenso interese en quen chega, e unha invitación ao intercambio epistemolóxico cun absoluto cuidado de non transformar a conversa nun interrogatorio policial de fronteira. Na porta de entrada non se exixe lealdade, non hai promesas, son necesidades e desexos combinados de cada un dos lados.
Jack Halberstam di que as crianzas, igual que os habitantes das comunidades queer, son manifestacións da monstruosidade salvaxe que viven á marxe do que se entende por humanidade estandarizada. E esta é unha posición interesante para imaxinar novos modos de ser. Facer amizades de aula igual que facer amizades da rúa, poñer os afectos sobre os pupitres e lanzar feitizos que sirvan de sostén para que o medrar dos monstros sexa mutante nas súas singularidades. E chámelles a facer comunidade para sosterse desde a diferencia e contra as desigualdades, porque os monstros non se salvan sós. Para existir hai que facer comunidade. Pero que prácticas poden facer da escola un goce? Propoñemos que a ensinanza formal non intente enderezar persoas, senón interromper a rectitude deses camiños. A aposta queer encarnada nas bruxas é producir unha desobediencia interxeracional conectando de modos inesperados o existente para facérmonos de alianzas educativas contra o tedio da rutina e o pánico á equivocación. Coa seguridade de que se a monstruosidade se fai costume nas aulas, é máis probável que todos se animen a experimentar máis co seu ser, detestar menos o que son e, como di Marlene Guayar, a facer de cada un a súa primeira obra de arte.